Unha aula de música dentro dun pabillón. Así adaptou o Concello de Meaño estas instalacións deportivas de Xil para que a banda de música e a Escola Municipal de Música poida manter a súa actividade malia coronavirus. Con isto da pandemia había que aumentar o espacio e non podían ensaiar. O que fixemos foi adaptar o espacio do pabillón de Xil. Neste caso contratamos con unha empresa especializada e o que fixemos foi instalar telares acústicos cun gramaxe suficiente para absorber a reverberación. Deste xeito, o Concello logrou transformar este pabillón nun local con boa acústica e no que se poden cumprir todas as medidas de seguridade fronte á COVID. Metemos telares en metro de altura, o teito tamén está con telas acústicas e establecemos distancia 3 metros por cada un dos músicos, coa súa silla e co seu atril. Porque as instalacións habituais onde teñen lugar os ensaios non garantían a seguridade dos músicos fronte ao coronavirus. A iso había que sumarlle problemas de radón. Había problemas tamén de radón, comunicar que está solventado xa, para a semana seguramente xa rematan os traballos e ali o espacio era pequeno. Con esta norma obligaban a 3 metros de distancia e a única opción que tiñamos é adaptar outro local. O alcalde quítalle ferro a polémica que xurdiu alrededor deste proxecto. Lembra que esta é unha situación temporal polo que, ao seu parecer, carecía de sentido construir aquí un gran escenario para uns meses, tal como reclamaba a banda. Eso tiña un coste moi elevado, estamos falando de preto 150.000 euros ou incluso superior, e logo estaba a opción B, que era esta, facelo de xeito provisional e con estas telas. Vimos que funcionaba e o coste, hai que acabar montaxe e desmontaxe, a estrutura metálica tamén está en alquiler e logo hai un coste mensual de 500 euros. Calcula que en marzo ou abril poderían volver ás súas instalacións, aínda que tamén se contempla acondicionar o palco da música para que os ensaios poidan ser en exterior. De momento, este proxecto provisional funciona xa a pleno rendemento entre a banda e a Escola de Música. Por aquí pasan en varias quendas máis de 300 persoas a semana.